Aínda que agardarán ata o último momento, o máis probable é que os reis non poidan percorrer as rúas de Noia o próximo domingo por mor das malas previsións que apuntan a unha potente borrasca. Aínda así, os pequenos da localidade non quedarán sen velos, porque se organizará unha recepción e gran festa con animación no pabillón Agustín Mouriz. En principio, tiñamos pensado facer o recorrido cas carrozas como anos anteriores, desde o Malecón de San Lázaro e vir a recepción ao Concello, pero temos que cambiarlo, entonces vai a facerse no pabellón Alonso Rodríguez a recepción. E nada, vai haber festa igual, vai haber sorpresas, os nenos poden ir igual que as súas vestimentas que iban a ir nas carrozas, e vamos a pasalo moi ben de todas as maneiras, aínda que sea nun local cerrado. Se tuveramos a suerte, que penso que non vai a ser que despejara pola tarde, temos previsto salir cas carrozas, pero bueno, eso sería, se despois de comer vemos que temos a suerte de que vai a levantar o tempo, poderíamos salir ca cabalgata, vale? Pero bueno, eso é plan B, máis que plan A é plan B. O que si está garantido é a visita dos reis a todas as parroquias. Percorrerán os distintos centros sociais dende pola mañá e farán unha última parada tanto no asilo como na residencia da terceira idade. Pola mañá salirá para as parroquias, como todos os anos, que levamos facendo desde a pandemia. Salirán os reyes aínda que chova, van a ir aos locales sociales a repartir caramelos aos nenos, vale? Eso vaise facer aínda que chova e vente. Os nenos que vayan para os locales sociales, salvo en Morro, que o vamos a facer no Rei Martiño, porque non pode subir a furgoneta ao local social. No resto das parroquias, nos locales sociales, que acudan os nenos a recibir o seu agasallo das súas majestades, como todos os anos igual. Iremos tamén á residencia de anciáns a levar os seus carameliños ás 4:30 aos nenos maiores, como todos os anos viñamos facendo tamén, porque ainda que chova, eso vamos a facelo igual.